Con máis retraso do habitual, deu comezo a campaña de extracción da vieira. O estoque almacenado impediu aos mariñeiros partir antes de Nadal a captura deste bivalvo. Nesta primeira semana participan 33 barcos da confraría de Cambados. Pois bastante ben, tanto en capturas como en estado das vieiras. Moi bo producto, un tamaño mediano, pero unha vianda unha gonada excelente. Bueno, agora estamos no segundo día, na zona 4. Cambiamos de zona debido ao mal tempo. Bueno, vamos a ver como se vai desenrolando pouco a pouco. O tamaño da vieira supera os 11,5 cm de diámetro, o mínimo permitido pola confraría para capturar este marisco. Bueno, o tamaño é bastante bo, é un tamaño mediano. Sabes que Porto de Cambados, a nosa empresa, non colle vieiras de menos de 11,5, aínda que a normativa a poña en 10 para ter unha previsión de futuro no recurso. Estáse cumplindo o tamaño bastante ben. O sorprendente é que está na época da no que estamos, por dentro están estupendas. As capturas comezaron na zona 4, situada preto das costas de Cambados. Os vieireiros alternan as zonas de captura segundo as condicións climatolóxicas. A zona 4 é máis cercana de terra. Este ano tens que poñer unha zona de traballo e outra alternativa por un mal tempo. A zona 4 é máis resguardada, xa que temos sempre máis cerca de terra e sales do molle e xa casi estás traballando. E témola sempre para, en previsión de mal tempo e tal, traballar aquí. A zona de onde foi a zona da Puebla, onde saleu bastante pouco recurso. O retraso da campaña debeuse a estoque acumulado na planta de evisceración. Ainda así, as vendas de Nadal foron un éxito. Bueno, a campaña de Nadal asumimos un certo risco porque non sabíamos como iba a aceptar o mercado o produto congelado. Non era posible poder abrirlo en fresco debido a que tínhamos un estoque moi grande. O día 31 de dezembro xa non quedou ni unha. Aceptou moi ben o mercado, agora vamos intentar, a que a nosa intención é facela en fresco, pero claro, ten que ser en condicións normales, con esto da pandemia e a hostelería pechada, temos problemas de salida como todos os produtores. O tope actual marcado pola confraría son 3 toneladas ao día. A previsión é que a campaña supere as 30 toneladas capturadas. O tempo de duración da campaña será de 3 semanas.